estamos a 2 por sería 2 de xullo, ¿no? 2 de xullo. Ai, que guai que dentro de pouco se acaba o cole. Sabedes por que estou hoxe aquí? Non sabedes? Porque hoxe é a comunión de... Ai, non, é o aniversario, non. O que dice aquí? Ai, porque había dos namorados, de verdade, e había... A ver, espera, que mira, Fran levantou a man, Fran. É verdade, é o último día da biblioteca e me dixo Raquel, non es Paco, ti podes vir aquí a clausurar a biblioteca con historias coa tua máxia? E dixo eu, claro que sí, Raquel, por qué? Porque eu teño un espectáculo que se chama Contamáxias. Imaginación, moi ben. É o que decía antes, cando collemos un libro, cando collemos un conto, empezamos a ver os dibuxos, empezamos a contar historias e podemos viaxar casi sin movernos do lugar. De feito, non sei se sabedes que a palabra imaginación tiña agochada unha palabra segreda. Non atopaste esa palabra segreda? Que bonito. Como te chamas ti? Como? Lara. Que atopaste a palabra segreda? Moi ben. A palabra imaginación ten agochada a palabra ma-xi-a. Polo tanto, si lemos libros, temos moita imaginación. E se queremos facer magia, só nos falta usar a imaginación. É como se usa a imaginación para facer magia. Hai unha flor aquí dentro. Mira, ei, gustaríamos intentarnos. Collendo un poquinho de imaginación. Lánzala. Chasquear os dedos. Pero cantas aí aquí. Pois, eu creo que xa estades listos, listas, preparados e preparadas para usar a imaginación. Mira. Vedes? Todas máis pequenas, pero... imaginade que as cartas se van facendo máis pequenas. Pero iso é a vosa cabeza, que está xogando, está traballando, está imaginando que as cartas se fan máis pequenas. Si xogamos a que se fagan máis pequenas, intentamos que se fagan máis pequenas. É que son super pequenas. Imaginar que se fan máis pequenas. É máis. Mirad, son tan pequenas que apenas se ven, a que non? Pero, sabedes que facemos os magos cando as cousas as queremos facer todavía máis increíbles? Usamos un elemento único que temos os magos e as magas. Cal é? A variña máxica, a parte da imaginación. Así que vou coller as miñas cartas aquí e a variña máxica. E solamente fago así. Así que presentamos por primeira vez para todo o cole en que cando vos lo decide. Mirad que conto máis. Mirad, é a primeira vez que vais a estar así. Vos vedes agora as cores? Bueno, pois iso é o que tedes que facer. E como esta é a miña caixa da imaginación, non é unha pelota, sino que é unha super nariz de payaso. E cando xa tiña todo ben remexido, colleu un pouquiño de aceite de oliva virgen extra para que non se lle... Aí está, mezclou todo, abriu o forno e prendeu un misto para
Tranquilos. Prendeu un misto para meter a... ¿Qué pasa? Sí. Perdón. Por favor. Prendeu un misto para encender o forno. Unha vez que prendeu o forno, colleu a tisola, meteu no forno, e yo puxo o forno, pasados un segundo, e lle dixo: señor rey, señora princesa, creo que se pueden ir a mesa, porque creo que ya tenemos preparadas as magdalenas.